Cando se fai a compra do supermercado por internet, a experiencia desde fora parece pura maxia, verdade? Uns cantos clics nunha pantalla e, unhas horas despois, boom, os produtos frescos, os alimentos conxelados e os artigos da despensa aparecen perfectamente empaquetados e clasificados na porta da casa. Pero a verdadeira maxia non está na aplicación do teléfono, para nada. A maxia real é o abrallante e caótico mundo que opera detrás de escena. Antes de que ese paquete chegue, hai volumes masivos de logística, miles de produtos movéndose en tempo récord e un desafío técnico descomunal. Hoxe, nesta análise explicativa, imos explorar un dos fitos máis impresionantes da logística moderna, unha instalación construída en Andover, no Reino Unido, coñecida como o Enxame, deseñada por Ocado. Imos descubrir xuntos como a enxeñaría conseguiu resolver un quebra-cabezas logístico que, hasta aí moi pouco, considerábase físicamente imposible. Ben, imos entrar de cheo nisto, porque un 2 a 3% é, literalmente, a fronteira entre o éxito e a quebra total. Esa é a marxe neta de beneficio coa que sobrevive todo o sector da alimentación en liña. É unha marxe de manobra increíblemente estreita. Que significa isto na práctica? Pois significa que cualquera mínima ineficiencia resulta letal. Un só ovo roto nunha caixa, un artigo equivocado que requiere un reembolso ou un camión lixeramente atrasado polo tráfico destruen de inmediato a escasa marxe de beneficio de todo ese pedido. Neste contorno de tensión máxima, a automatización logística non é só un truco para forrar uns céntimos, é a única condición absoluta para que a operación sexa viable a grande escala. Así que este é o noso percorrido para hoxe. Comezaremos co reto da alimentación, despois veremos que é exactamente este enxame e os seus robots. De aí pasaremos ao cerebro do sistema, exploraremos a maxia térmica na recollida e finalmente analizaremos o seu impacto brutal na logística global. Imos aló co primeiro punto, o gran reto da alimentación, o que moitos consideran o santo graal logístico. Para entender o avance, pensemos no almacén tradicional, onde o ser humano actuaba basicamente como unha máquina, pero moi ineficiente. A rutina clásica requería que os operarios camiñasen ata 15 kilómetros diarios polos interminables andéis de formigón, empurrando carros pesadísimos para reunir os produtos un a un. Un pedido normal de 50 artigos podía tardar máis dunha hora en prepararse, unha tolería, non? Si. Este esforzo físico extremo xeraba unha fatiga enorme e, como é lóxico, a fatiga provocaba erros. En contraste, a automatización destas novas instalacións constrúese desde cero cun obxectivo claro: eliminar por completo o desplazamento humano. E é que as complexidades deste sector non teñen comparación. Un pedido medio non é un paquete con 2 libros. Falamos de xuntar entre 40 e 60 artigos con formas, pesos e fragilidades completamente diferentes. Imaxinemos o reto logístico de empaquetar unha botella de aceite de oliva xusto á beira duns tomates maduros en facer un desastre. E por se fora pouco, hai que coordinar 3 zonas de temperatura: ambiente, refrixerado e conxelado. Todo isto mentras o reloxo corre contra produtos perecedoiros que caducan rápido. Facer estes malabarismos a man? Casi imposible se buscamos eficiencia. Pasamos á segunda parte, o enxame e os robots, a solución física ao problema. A solución aquí non foi poñer cintas transportadoras máis rápidas, senón repensar o espazo físico por completo. Abandonaron os andéis de toda a vida e crearon unha cuadrícula tridimensional masiva. Pensemos nisto. Un almacén tradicional está cheo de aire, grandes corredores vacíos para que pasen as persoas e as carretillas. O enxame elimina todo ese aire. Baixo unha superficie diáfana, almacénanse decenas de miles de contedores apilados uns sobre outros, ata 15 capas de profundidade. A densidade de almacenamento é máxima, é dicir, optimización pura do espazo. Agora, o que resulta verdadeiramente fascinante de todo isto é a escala estratosférica da operación. Sobre esa inmensa cuadrícula, temos un enxame de máis de 1.100 robots móviles traballando en perfecta sincronía. Cada robot ten un gancho que baixa, colle un contedor e súbeo. E móvense a uns incribles 4 metros por segundo, cruzándose con outros robots a unha distancia de apenas uns milímetros. É unha danza industrial impecable, onde xamais chocan, algo absolutamente imposible de replicar con humanos ao volante. Terceiro punto, o cerebro SGA en acción. Onde reside a intelixencia? Claro, ter 1.100 máquinas a esa velocidade podería ser un colapso total en segundos. Para evitalo, entra en xogo o Sistema de Xestión de Almacéns, o SGA. Actúa literalmente como un controlador de tráfico aéreo super avanzado a través da rede Wi-Fi.
O SGA decide dinámicamente onde guardar cada artigo, calcula rutas instantáneas e actualiza o inventario en tempo real, sen un solo reconto manual. Sabe exactamente onde está cada paquete de arroz con precisión milimétrica. E isto ilustra de forma brillante que, por moi espectacular que sexa o hardware, o verdadeiro héroe aquí é o software. E esta intelixencia algorítmica a que permite secuenciar a orde perfecta garantindo que o robot cos produtos pesados chegue antes á caixa que o dos produtos fráxiles, converte máquinas soltas nun ecosistema logístico coordinado e brillante. Imos coa sección 4, maxia térmica e a fase de recollida. Un dos maiores pesadelos logísticos é a cadea de frío. Antes, un operario tiña que poñer un abrigo pesado, abrir unha enorme porta de cámara frigorífica para coller un xeado, e perdíase moitísima enerxía. No enxame, os robots operan desde arriba. Un produto conxelado está illado a 18 graus baixo cero, rodeado de máis frío, ata o milisegundo exacto en que o algoritmo decide que ten que sair. Ao extraelo por arriba, o frío queda atrapado abaixo. Fin á época de persoas camiñando por conxeladores xigantes. Imos avanzar e ver como encaixa todo isto no momento de preparar o pedido. Baseámonos no sistema de mercadoría a persoa. O robot leva o produto directo a unha estación, pero o nivel de evolución vai máis alá. Agora xa entran en xogo brazos robóticos con visión artificial que poden identificar e coller produtos individuais. Pensemos no complexo que é para un robot coller unha mazá solta ou unha bolsa branda de espinacas sen esmagalas. Esta é hoxe a fronteira máis avanzada da robótica. E, finalmente, a sección 5, o impacto na logística global. Entón, o punto crucial é este, un 99,5% de precisión. A logística das devolucións é carísima. Se entregas un yogur equivocado, non podes pedir que o devolvan, asumes a perda e punto. Aquí falamos de que só un de cada 200 artigos ten un erro. Pasar da media do sector a casi perfección elimina os custos das devolucións. Como decíamos antes, coas marxes tan baixas, isto é a diferenza entre sobrevivir ou pechar. E a capacidade de medrar é incrible. Unha destas instalacións procesa 65.000 pedidos a semana. Se nun almacén tradicional queres duplicar a capacidade para o Nadal, tes que contratar e formar a centos de persoas á presa. Aquí, a escalabilidade consiste en engadir máis metros de cuadrícula e meter novos robots durante a fin de semana. Capacidade masiva sen disparar os custos laborais. Pero ollo, porque o impacto ambiental é igual de espectacular. O desperdicio alimentario cae por debaixo do 1%. O software aplica a estrategia de primeiro en entrar, primeiro en sair de forma rigorosa. Nada queda esquecido no fondo dun andel ata caducar. E por datos como este, que xigantes mundiais como Kroger ou Coles están a licenciar rapidamente esta tecnoloxía. É un auténtico cambio de paradigma. Chegando a fin deste percorrido, queda claro que a logística de alimentación xa non é só mover caixas. Trátase de reescribir as regras do almacenamento. A intelixencia digital e un hardware denso son a clave para sobrevivir na era do comercio electrónico. O almacén dependente só do esforzo humano vai quedando atrás. Así que deixamos esta reflexión no aire. Será a automatización total o único futuro posible para garantir que as nosas neveiras se puedan seguir enchendo de forma eficiente e rendable? Unha cuestión incrible para pensar. Moitas grazas por acompañarnos nesta exploración logística.